quero solicitar que conste en acta no día de sesións que o diputado Beiras está no pleno levando esta mañana aquí, ainda que mañana non vai asistir a preguntas do presidente porque ten sentido a dignidade por esta cámara, e en cambio levamos toda a xornada con todos os escanos azuis do goberno morado, aunque se puxo morado de diñeiro negro, como decía ausencia física e ausencia mental. Non tomen nota, verdad? Porque se alguén está ofendendo esta cámara, son sistemáticamente este señor e ese señor que debían estar aquí escoitando, sobre todo cando se trata de temas, cando ven, como se pase respectivo. Se traballaras. O segundo que quero poder constar é que o grupo de Alternativa de Esquerda vai apoyar rotundamente e decididamente a iniciativa defendida por o señor Méndez Rúa, nome do Grupo Socialista de Galicia. E aparte de iso, un pouco máis teño que decir, porque argumentar aquí, razonar, exercer o raciocinio frente a unha especie de pared de formigón para xogar frontón, está bien, pero como frontón un xogo separatista vasco non creo que tampouco lles guste siquera, por lo tanto, non sei realmente se pode dicir, só un exercicio de memoria. Hai exactamente 14 anos, mes de maio do ano 2000, exactamente, está registrado no registro da Cámara unha iniciativa do grupo que naquel momento parlamentar era o segundo grupo en número e capacidade de traballo desta Cámara, primeiro grupo oposición, Bloque Nacionalista Galego, do que naquel momento tiña honra de ser o portavoz. E registrase unha proposición non de lei que se debate un mes despois e que consta no día de sesións todo o debate, precioso. Esa proposición non de lei é precisamente a que insta, estamos en maio de 14 anos, ao goberno do señor Fraga Iribarne, presidente da Xunta de Galiza, a que no proceso de reforma do sistema vixente o financiamento a comunidades autónomas defenda un novo modelo que reúna como mínimo as seguintes características. Moderadas para nacionalismos independentistas, soberanistas e separatistas, absolutamente non. Primeiro, un carácter asimétrico no modelo que diferencie a necesidade financiamente propias dos que somos nación sin Estado das outras comunidades en definición nacional, porque, por exemplo, nos temos un idioma propio, unha cultura propia, unha historia propia que requiere que se invirta fondos públicos en recordarlo, ainda que tamén está sometido ao proceso de exterminio da memoria, erradicación da memoria, lobotomía feita de San Caetano. Segundo, unha territorialización completa dos tributos que compoñen o sistema fiscal con capacidade normativa plena para adaptarnos ás necesidades de Galiza e para dotar ao goberno galego un elemento esencial do autogoberno, política fiscal. O problema aquí estriba en algo que xa enunciou o meu compañero, amigo Jorquera, que non, é unha cuestión de autonomía política. Poder político sin autonomía financiera, poder financiera non existe. Pero claro, para o Partido Popular, as autonomías, incluso as de primeiro grado constitucional, non son autonomías políticas, son autonomías administrativas. E para a autonomía administrativa, un concello non pode aspirar a ter soberanía financiera. Agora non ten unha fonda. Agora tampouco pode aspirar a ter cartos. Simplemente, se dende arriba dirín que nada, pois nada. Terceiro lugar, un cambio normativo que propicia efectiva tributación na facenda galega e todas as manifestacións de capacidade económica generadas por actividades desenvolvidas no seu país. Pero cando se di que aquí non hai capacidade financiera, o que non se di é que o lugar onde se xenera a base imponible acontece en Galicia e o lugar onde está o domicilio fiscal está fora de Galicia. E iso do imposto social maioritarmente, boa parte do imposto de renda das persoas físicas. E, por suposto, o IBE, o IVA, o como lle queda chamar, e moitos outros, é constante. Se iso se fixese, teríamos suficiencia. Suficiencia está demostrado no Concello non me queda tempo. En cuarto lugar, a creación de unha administración tributaria propia a partir da transferencia de medios humanos e materiais que forman parte da actual administración tributaria operante no territorio. Non un simulacro de eso, E en quinto lugar, un mecanismo de redistribución interterritorial
interterritorial vinculado a la renta relativa que sirva de verdadero elemento de reducción de las actuales diferencias en los niveles de servicios e infraestructuras y contribuya a una verdadera convergencia en los niveles de renta entre diversos territorios del Estado. Y eso fue definitivamente liquidado por don Mariano Rajoy, el señor de los anillos, con tres de cuna y dos que llaman en Pontevedra PDTV. Pontevedra de toda la vida. Remate. Sí. Remate. Yo remato datos de la votación. Votos a favor, 17, votos en contra, 46. Pregunto, ¿qué votó en contra de aquella? Nos, en cambio, íbamos a apoyar la iniciativa. El señor de Romodo, el socialista, no iba a votar en contra, iba a votar a favor. Para que efectivamente se legalía de eso. Ainda que por la banda de COP, ya sabemos que eso, nada. ¿Por qué es muy peligroso pensar? Finalmente, una despedida, hasta pasado mañana. Darse de cuenta de que con resultados de entonces usted estaría por un gobierno si esto fuese una solución al Parlamento de Alemania. Prepárese, voy a ver un poquito. Pide que repita la expresión porque se referiu ao goberno galego. Un goberno que se puxo morado, un goberno que se puxo morado e lleiro lego. Eso é un delito, pido que repita. Si retira eso, contésteme sí ou non. No, yo te aposto, contésteme, dígame sí ou non. Non retiro o que son calificativos que están no dicionario e o que me someto a censura queda retirada.